grupo de amigos un bo día decidiron chamarse Zurrumalla. Xuntáronse no 2000 porque se coñecían, porque conxeniaban, porque os seus gustos musicais estaban preto e o máis importante porque todos son uns músicos fora de serie, de talento e cunha longuísima carreira detrás. Así, pouco a pouco, crearon un universo arredor da música da terra, porque o que máis lles gusta no mundo é armala, e ben gorda a poder ser. Disfrutar da música tradicional e disfrutar da música do país, disfrutar do que nos emociona. Cando ves que a xente está pasando ben e o está disfrutando, pois nos disfrutamos moito máis. As joias da corona. Mira, con eles sabes cando empeza a festa, pero non cando remata. O noso é montar a festa. Son moi frescos. A min é o que máis me gusta. A tope con eles, non? E cando temos unha actuación o pasamos tan ben tocando que, jova, eso florece. Están que se saen, a verdade é que levan moito tempo xuntos, eso notase, e a máis alegría que se ve cando tocan, o placer de estar xuntos e tocar xuntos, iso é algo que este grupo contamina a toda a xente que ves. Estaba de parto, e o muliñeiro non tiña un cuarto. A muliñeira botou a París e o muliñeiro botou a fuxir. Ai, Marusiña, sei que te expulgues, te rama porta e acude de o lume. Yo por un cuarto mato xa gana, mais que non quede un fallo con a cama. Vende barboixa, vende barbaca, se non me venda los cole das papas. Vende vaquita que vai no cunqueiro, e non me bota loco el tabaqueiro. Este é o taller de Patri, a pandeireteira é unha das voces do grupo. É costureira, dedícase a facer traxes tradicionais artesanais e todo tipo de complementos. Aquí é onde ensaia Zurrumalla. A esta muller que non é capaz de estar quieta un segundo, basta que lle propoñan algo para que con prudencia ala vaya de cabeza. Me dedico tamén a facer vestidos para gaitas. Ou fundas, hai xente que lle chama fundas para gaitas. Ou sustillos para gaitas. E agora vou a cortar un. Ten un pequeno defecto esta moza que non sabe dicir que non, e todo o que se propón consegue por moi desatinado que pareza. Patri cose todo tipo de fundas, traxes e todo original, a requerimento dos clientes. Ven un cliente. Ya los puedo atender. Se me olvidó de decir. Tamén fago destas camisas. Estas camisas tamén fago, eu é que sí. Aparte de vos clientes, son moi bons comerciantes. Comerciar muñeira, leva roupa de Patri Pandela que ire. A ver, vai. O que non fagas ti? Ai, que bonita, non? Cucu! Este vestido é tipo perfecto Feijó. Modelo perfecto Feijó. Sí, vai para este cheiñas. Él non se corta, él non se corta. Macho, tú sempre estás igual. Despois, temos problemas, sempre. Mira, Benito está asustado. Home. Cando veñen sempre a buscar un vestido dunha gaita, sempre me botan unha peza. Para ver si sona igual a gaita. Adelgázache e faiche o pé pequeno. Cobrando, para que miren que os clientes pagamos aquí. Cobrando. Sácate de aí, no! Venga o jandeiro. Nena, que onte me pagaron por niños que non contaba con eles. Veña, arréate. Parece que ves a feira. Veña. Non me rompa la cabeza. Bueno, que guai, tú. Como son amigos de todos prácticamente, sobre todo pois, de Benito, de Patri, Suso, levamos moitos anos compartindo espacio, compartín con eles moitísimas cousas durante todos estes últimos
20 anos e agora en este momento pois colaboro con eles sempre que podo. A veces veño aos ensaios cando podo e as actuacións sempre que podo, ou mellor se falta algún, pois eu ocupo o seu lugar, sobre todo eso, que é o que máis me gusta, ¿no? Cando falta alguén, pois intentar que esa falta se suplía e aí estou. Por eso sempre digo que estou un pouco itinerante, porque a veces estou e a veces non. Porque te chamei pendón, e o pendón por ser bonito vai diante na procesión. O pendón por ser bonito vai diante na procesión. Ai, carai! De carrito no cañoto de un repolo, pero más nenas con él elevaron cañote todo. Pero más nenas con él elevaron cañote todo. De vas con ventanas e vidreiras, eu de todos me despido, mozos e mozas solteiras. Eu de todos me despido, mozas e mozas solteiras. ¿Qué tal? Beni e Nacho, dous dos componentes de Zurrumalla, teñen unha relación conflitiva. Son pai e fillo. Era moi vago e solamente decía ten, que traducido significaba ao chegar a Vigo quero ir a ver o tren. Entonces nada, xa liaba rapidamente o seu abo Paco e xa se veían os dous directos para este sitio que era o sitio que el podía estar aquí unha mañá, unha tarde inteira vendo pasar os trens por aquí, por esta ponte. Sempre me gustou moito a música, eu tamén son un gaiteiro moi tardío, porque realmente hai unha data, e isto me gusta recordarlo sempre, unha data que foi cando eu decidín aprender a tocar a gaita, e foi no San Martiño do ano 91, e aquel día eu estaba ali ao lado dos gaiteiros de Emilio, de Pepe Flores, que os quero moitísimo. E ao día seguinte recordo que fui a falar con Emilio e dixenlle, Emilio, eu quero aprender a tocar a gaita. E nada, aí empecé a aprender a gaita e depois xa veo o conservatorio, pois viñeron eles xa detrás, entón tamén viñan ao conservatorio, íbamos toda a familia ás clases con ali no conservatorio na Guarda e despois, bueno, xa veo a banda do Rosal, donde eles foron entrando de pequeniños. E aí foron as súas, bueno, pues as súas influencias musicais, nas cuales, pues non sei se eu non creo que tuvera nada que ver, porque el claro que sí. Eu son moi claro moi que limitado no instrumento. Pero bueno. No, pasa que era todos os días na casa, pues escoitando. Como aprendendo, ao final te quedaban todas as pezas na cabeza. Polo pasillo a gaita, pola habitación a gaita, no coche a gaita, todo. Lembro a primeira vez que me saiu a muñeira, que ti estabas tumbado no sofá. E aparecín por ali co tambor. Bum, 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 bum. Miraste así para atrás. Anda, pues sona como a xente boa. Hoxe en día non sei que o que se lle pode decir aos teus fillos para que lle vaya mellor. Non sei se realmente decirlle, veña, tes que estudiar e tes que preparar unhas oposicións, el fixo a súa carreira, tes que preparar eso, ou se realmente decirlle, Nacho, isto que realmente te gusta é o que creo que realmente vales e o faz moi ben, tira por ese camiño. A verdade que non sei que é o mellor, se dicirlle estudia ou tira pola música, non sei. Un bo dilema, Beni, pero o que está claro é que neste caso Nacho, para non se enganar, fixo as dúas cousas. Estudou e agora segue coa música e cun gran talento para a composición, xa que unha parte importante das pezas do disco son súas. E gústame, non sei, a hora de facer letras, pois, seguir o que fixeron tanta xente durante tantos anos, non? Pois, é unha mistura de todo o que mamei, pois, na miña vida, non? Pois, na miña curta vida. Foi, pois, pasando dende a música tradicional se pode escoitar tanto o coro de Cántigas da Terra como Sinistro Total. Pois, e ao final sale unha mistura aí de que non, realmente non é nada propio do que levas chupado durante toda a túa vida. Observar, mirar cousas e plasmalas nun papel, pois unha señora que espicha un paraugas a un estudiante, pois me gusta plasmalo. E un gato metido nun saco, pois se fai unha peza. Teño un amor en Rianxo, outro en Vilar García, fais unha peza.
A peciña que me fixo o meu irmán, que foi o regalo máis bonito que me fixeron na miña vida, eu creo. Son seguidora de Zurrumalla, pero son máis seguidora do grupo que teño con meu irmán, que tamén temos un grupo, Residuos Atractivas. Ahora, isto cortádeo porque estes vanme matar, e estas. A verdad que este é o noso. Facer troula a pé de rúa é o noso. Mais estamos máis a gusto que subidos a un escenario, claro. E, bueno, de feito xa se ve que pois hai sintonía entre a xente e nós, claro. Aquí Vigo, centro, pois isto está a nivel música tradicional está moi apagado, entonces de vez en cando vimos o Ricky sempre xunta xente, entre que non é moi grande o bar, hai que decilo, e empezas a tocar, claro, a xente empeza a parar. Sí, a verdad que está guai. Viñamos en coche e íbamos a tomar algo noutro sitio, que pasa que vimos aquí a festa e dixemos, temos que pasar por aquí a ver que tal. Moi ben, na verdade. Sí, fai falta aquí en Vigo, así en medio da cidade. Creo que é unha boa forma de transmitir a música tradicional, que sempre está máis metida nos povos, nas festas tradicionais, e metelo así un poquito na cidade, eu creo que veñe moi ben. Cargas pilas e aparte estou tocando con eles e me sube a adrenalina dunha forma que non son capaz de decir para, Patri, para. Non, sabes, é unha cousa que estás aí, venga, e venga, e venga. Hemos estado horas tocando sin ningún problema. Policía de vez en cando e os veciños. Pero bueno, pues si por nos fora non paramos, eso seguro. A pé de rúa se pasa moito mellor. Eu disfruto moito máis tocando a pé de rúa que nun escenario. En Zurrumalla nos gusta a festa e nos gusta actuar en bares e escenarios en calquer lado. O noso é montar a festa. O escenario grande para actuacións, digamos, contadas. Isto é o bonito. As joias da corona. Mira, con eles sabes cando empeza a festa, pero non cando remata. Son profesionais, son compañeiros, son amigos, dan familia San Infalo, sempre o dan todo. A verdad que é un gustazo. Aquí estamos ao club de fans, ainda pequeno, pero esperemos que sexa cada vez maior. Primera vez que os escoito. E entonces para mí, bo. Moi bo. Ricky, unha sidra aquí para Enrique. Moi bo. Fría.
Estamos feitos para isto, porque estamos no país da festa, pois somos fillos da festa. Non teño así moitas máis cosas que decir do que dixo el xa. E a verdade que estou, como podes ver, estou encantado e orgulloso dos meus fillos. Falar deles para min é... Bueno, non quixera emocionar nada. Recordo, cando era pequena, que nos levou un día, nos collou pola man a mí máis o meu irmán, e levounos ao conservatorio. E eu quería tocar piano, piano, e el dixo, no, tú vas tocar a gaita, pero eu creo que o fixo para ter na casa, para tocar a segunda voz. E así salín eu tamén, gaiteiriña. Sí, son un orgullo, o orgullo de pai. Ten as súas rías costeiras, Ais de Pontevedra, ten as súas rías costeiras, onde todas as rapazas son bonitas e feiticeiras, son bonitas e feiticeiras, ai, alelo, ai, alelo. Si eu empecé nisto fai 20 anos. Bueno, a mí desde pequena sempre me gustou coser. Eu era das que lle facía os vestidos aos monecos. E cando se levaban os pantalóns nevados, ceñidos, pois mos ceñía eu a man. Estudié e ao final estudié en diseño e patronaxe industrial. Me gusta o que é diseñar, facer o patrón e leválo a cabo, pero o mundo da moda o ves un pouco irreal. Vamos a ver, isto é un traxe dun neno. Irían as cirolas, o que é o calzón, que, bueno, calzón tamén hai en zonas que se lle chama o pantalón, pero iría a cirola, que iría por debaixo do pantalón, o peche de peto, despois levaría unha camisiña, logo levaría o chaleque, que está sin rematar, e faltanlle a faixa. Isto sería un traxe de neno de cotío, Eu me baso moito nas fotos, nas fotos antiguas, porque, en realidad, o traxe tradicional era a roupa que se vestían antes. Non era roupa para bailar ni para tocar, non é como agora. Ahora nos vestimos para tocar, para bailar, para ir a algunha festa. Antiguamente era a roupa que se puña. Entonces eu me baso moitísimo nas fotos antiguas. Os traxes de cotío eran de liños, de estameñas, de picotes. A roupa de gala era de veludo, brocados, o sea, telas xa máis ricas, damascos. E o que se pode ver neste traxe é que era un traxe de unha familia bastante ben, porque non levaban moita pedrería antiguamente. Tendrá uns 200 anos, 150, 200 anos, e pola falda que ten, é a principio do século XIX. E o que ten, que é o guai, é que está bordado todo o aire, que eso era o que se facía antiguamente. Facían o bordado encima dunha almohadilla e logo o puñan en riba, non bordaban en riba da tela. E está composto por un dengue, que, como podedes ver, antes non se podía comprar moita tela e levan mogollón de pliegues para darlle a forma, un mandil, a saia, e despois púxenlle esta estoliña ou mantilla, que tamén é desa época. Me gusta tanto, me entusiasma, que ao final as cousas, cando che gustan, as tes que facer ben, porque senón e as vas con tanto cariño que ao final quedanche ben. Eu penso que ese é o secreto do traballo. Teño moito traballo, pero é que tampouco quero crecer moito, porque deixa de ser artesanal,
E entonces prefiero... eu penso que as cousas pequenas, se se fan grandes, perden a esencia. Perden, non sei, eu estou facendo unha prenda e estou pensando na persona que vai levar esa prenda. Esta clase de costura é unha clase de costura para facer o traxe tradicional daqui, do país. Esta muller está facendo unha camisa de vainicas. Como podedes ver, ten un traballo de chinos. Isto xa hai moi pouca xente que o faga. Ya hice este lado, estoy con el otro. Sí. Dije que no iba a hacer ninguna vainica y me estoy llenando de vainicas. Pero mira, ven, tens que sacar dous fíos aquí e dous fíos aquí, claro. ¿Y por qué? Para que isto che quede con vainica aquí e aquí. Deste curso saliu a miña socia. Era cuestión solo de un ano, pero bueno, sigues un ano, sigues outro, e ao final, bueno, como sería un pouco día das dúas. Te das cuenta que coses para todo ronda, música, baile, festa. Entonces, eso, eu bailo, canto, toco, o sea, todo é o mismo ao final. Todo pode parecer igual, pero o resultado a que é bonito. Non é de extrañar que hai un par de séculos a xente se sentise orgullosa dos traxes que levaba. Pasaron os anos e a sensación non cambiou. Hai que facer pezas magníficas. Como magníficas son as que, coas indicacións de Patri, na Asociación do Casco Vello confeccionan para a Festa da Reconquista de Vigo, unha celebración á que os Zurrumalla acostuman asistir. Home, a relación de Zurrumalla co Casco Vello é bastante. Botamos en falta máis fans. Pero, bueno, somos todos diferentes, a verdad. Pero nos compaxinamos moi ben. E a nivel musical, bueno, pues somos bastante festeiros. Creo que somos bastante divertidos tocando e facendo festa. E colle gusta a xente participar, bailar e pues. Viti, outro dos zurrumallos, ten unha debilidade, a música brasileira. Também pouco de uma raça que não tem medo de fumaça, ai, ai, e não se entrega, não. Olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar. Olha só o remeleixo que ela sabe dar. Olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar. Olha só o remeleixo que ela sabe dar. Morena boa que me faz penar. Bota a sandália de prata e vem pro samba, samba. Eu comecei a atuar aqui em Vigo, não? Faz 9 anos. E, claro, ele também vinha aos meus concertos, não? E então criou-se uma amizade não só musical, porque somos amigos, bastante amigos, e também a relação musical foi se acercando mais, não? Inclusive fomos a Brasil juntos. Eu participei de um festival ali em Brasil e aportando ele, colaborando com minha música e eu colaborando com a dele também.
E muitas vezes misturar os dois. Comentava com ele, eu dizia, eu quero levá-los para uma festa lá do Recife, que eu sou do Recife, porque é igual que os xerãs daqui. Igual, igual. Bueno, pois este é o Centro Cultural de Coruxo e basicamente aquí foi pois o punto de inicio, non? Aquí o Centro Cultural xoga un papel fundamental nas nosas vidas, tanto a nivel particular como colectivo, porque prácticamente aquí foi onde aprendemos a bailar, onde empezamos a tocar pois os instrumentos que tocamos agora, e o que foi máis importante foi onde empezamos donde empezamos a tomar contacto uns cos outros, porque pertencíamos á banda de gaitas aquí. E claro, colectivamente coincidir con tanta xente é complicado. Entonces, pois, un grupo máis reducido sempre che dá máis mobilidade, non? Decidimos xuntarnos, pois, porque, bueno, chegado un momento, pois, queres algo máis, non? Moi boa, vou facer unha escova. Vai facer escova, veña. Levamos 11 anos e empezamos iso en plan amigos, xuntarnos para tocar e pouco a pouco pois fomos facendo pezas, recollendo pezas e hasta a día de hoxe, que sempre estamos con un disco grabado. Se fixo de rogar, a verdad que sí. É un disco doble e esperamos que sexa do agrado de todo o mundo, vamos. E como non vai ser do agrado de todo o mundo, se todos os seguidores estaban agardando por el que non lles chegaba a hora. Fans non a faltar, e se nos apuramos un pouco, atención zurrumalleiros, que a competencia está aí á porta da casa. O que está claro é que neste lugar onde empezaron, no Centro Cultural de Coruxo, a tradición segue intacta. Fíxose de rogar e moito este traballo, froito de máis de 10 anos de xuntanza, de festas, de recollida, de nostalxia. E agardaron tanto que o material non collían un e editaron un dobre CD. E así lle chamaron o que había e o que hai. A explicación é relativamente sinxela. No disco vas topar cousas do máis sensebre que hai, de vellos gaiteiros, moi ao xeito do país, con o mellor coas composicións de Nacho, que está un pouco a cabalo entre a tradición e o folio, e incluso o punky, non? Todo eso, polo medio, con algunhas peciñas de Benito máis compostas a xeito gaiteiro, un pouco polo estilo que el mama, non? E creo que é unha combinación moi curiosa, non? Creo que vai ser un disco moi curioso. Encima doble disco. Tiñamos tantas ganiñas de ti, que por fin xente querida, os zurrumallas estamos aquí. Tiñamos tantas ganiñas de ti, querida, os zurrumallas estamos aquí. Vinde bailar
Na pandeireta toda unha explosión. Demóstrame esta presión. A luz caruchos seguro color. Tiñamos tantas ganiñas de ti. Por tu gente querida, por tu rumalla ya estamos aquí. Tiñamos tantas ganiñas de ti. Por tu gente querida, por tu rumalla ya estamos aquí. Levamos tempo xuntos e cando tocamos o pasamos moi ben. Eu penso que é o que nos une. Estes traxes preciosísimos feitos por Patri necesitan modelos de altura. E quen se presta? Por suposto, os seus amigos da alma e compañeiros de fatigas, que van quedar vestidiños que dá gloria. E xa verán que estilazo ten. Ui! Nos dará? Non dá! Como non dá, ó? Non metas barriga, Estás metendo. A partir de ahora vou encargar traxes de chicas que te acercas máis. A verdad está moito. Aperteite moito. Por aquí unha tripa. Non teño unha hernia. Pero iso ahora non se che veo. Non? Me queda aquí unha tripa, parece unha hernia. Adelgaza, che. Definitivamente adelgaza, che, ese bandido. Este traxe que lle estou pondo a Luisa. Que pasa? Que pasa con Luisa? É un traxe de diario de Cotío. E agora voy a por un mantón de 1000 colores, de cachemir. Hai que reconocer que esta Patri fai milagros, Porque o valo. Pois poño as extensións, non se levan as extensións ahora. Se pode colocar de distintas maneiras, pero non dá de ningún. Colócame. Voy a por a pañoleta e o San Cosmeiro. E este é o San Cosmeiro. Normalmente no entroido eles van de muller e eu vou de home. E como resulta tan simpático e nos lo pasamos tan ben, pois repetimos todos os anos. Bueno, pois a verdad que para aguantalos 11 anos ao principio costoume, me mosqueaba con eles, pero cando ya só levaba uns cuantos anos decidín simplificar, como fan eles. Entonces, simplifiqué e me paso de pipa con eles ahora. Bueno, Suso e Benito están vestidos de gala, coas súas monteiras. Benito leva o pano de namorar, non sei por que levará o pano de namorar Benito. E Luisa vai de diario de Cotío. Bueno, leva unha chambra, unha camisa longa. Esta sería en agua. Esta sería o refaixo, a saia. Unha saia de liño. É o viceroi. A xente de antes era moi inteligente. E as cousas que facía, ca roupa, bueno, eu estou moi metida na roupa, eran lógicas. Si tú levabas un sombreiro era para taparte do sol. Si levabas unha camisa longa, pois era para xa non levar un pololo, para andar cómodo. Non levaban unha roupa moi larga para traballar. A roupa de festa era máis longa.
estás tocando unha foliada, a estás cantando e a estás disfrutando e sintes que, bueno, pues que se che poñen os pelos así como escarpias, non? Eso é o que realmente nos fai disfrutar e o que nos fai sentir e por eso nos encontramos tan a gusto cando tocamos juntos. Te emocionas pensando que eses ritmos e esas melodías ou outras similares que poden xurdir ahora mismo no seu momento foron bailadas e tocadas e cantadas polos teus avós e polos bisavós e pola, bueno, pues pola raíz da terra. Había que buscar un nome que tuvera así algún sentido. Cal é a última palabra que hai no dicionario? E aparecía Zurrumalla. E isto é moi simpático porque a definición decía algo así como xente de pouco valer, xentalla, bueno, un grupo de xente de baixa condición social e moral. E entonces dixemos, realmente, algo deso somos todos nós, porque era un de aquí, outro alá e outro do outro lado. Dixemos, nada, Zurrumalla. E aí estamos, Zurrumalla. Míranos, é vida, simplemente. Chegas a unha taberna, está todo a mellor vacío e podes quitarlle unha sonrisa a todos. Este é o noso santuario, aquí onde facemos todas as cousas. Mira, con esta tropa. Desde que paran aquí, desde que empezaron a parar aquí, pois nos uniu un nexo aí, un feeling aí temos entre todos, non? Non sei, son coincidencias, non? A mí me encanta a música, me encanta toda a música tradicional, me encanta todo o que sone a galego, todo o que sone o noso. Entonces, pois foi fácil, foi doado topar eses nexos, non? Desde entón, moi ben con eles, pois moi ben comigo, e nada, pois somos un matrimonio ben avenido. Espero que dure moitos anos, claro. Culpa non, o que pasa é que cando empezaban, pois viñan á miña casa e había que darles de comer, ali discutían, falaban, tocaban menos, e logo empezaban a tocar máis e a discutir menos e falaban menos. E así chegaron a onde están. Estes son unha xente maravillosa, non hai cartos que o paguen esta xente. Amigos dos seus amigos, non sei, teñen un algo especial, que tocan do mellor do mundo. Pois sí, que dicir, aquí eu podía ter agora unha chapa de Zurrumalla, perfectamente. A ver, eu son rockero, non? Málame o rollo da tralla e tal. E Zurrumalla, para min, representa iso, non? Representa unha ansia de recollelo todo, non? É todo o universo Zurrumalla, non? O universo que está aquí.